Pasaron 2 semanas dende que o alcalde de Vilanova lle chamou chacha para todo á presidenta da Deputación de Pontevedra e hoxe Gonzalo Durán decidiu engadir un novo episodio na súa ofensiva contra o ente provincial. Desta volta a conta dunha subvención solicitada polo Concello vilanovés no marco do Plan de Porrense da Deputación. O proxecto presentado polo goberno local pretendía crear unha zona peonil entre Moedo, na contorna do colexio, o pabillón e a Casa da Cultura, pero acabou vindo denegado. O rexedor sospeita que esa negativa responde a cuestións políticas e arbitrarias, polo que anunciou a interposición dunha demanda xudicial contra o goberno provincial. No me gusta que la política se arregle en los juzgados, pero ya cuando la democracia se pasa por el forro, cuando no se respetan los derechos de los ciudadanos y cuando las instituciones políticas son manipuladas de esta forma, cuando no te queda otro remedio, repito, y no me gusta, nos vamos a los juzgados. O alcalde acusa a Deputación de prevaricación, di que sumando casos son moitos os millóns de euros que se están a desviar dos concellos pequenos da provincia a Vigo. Esta teoría leva a Gonzalo Durán a concluir que no goberno provincial hai instaurada unha trama corrupta liderada por Carmela Silva e Abel Caballero. Esto ya no es un caso puntual de corrupción, esto es una trama porque es continuo, es planificado y tiene un objetivo claro, que es perjudicar a parte de la ciudadanía según el color político que es gobernado. E advirte que o tempo lle acabará dando a razón cando tanto a presidenta provincial como o alcalde de Vigo acaben na cadea. Y van a terminar en la cárcel. Y van a terminar en la cárcel. Porque los delitos, la justicia en España es lenta, pero se pagan. Y van a terminar en la cárcel. Segundo Gonzalo Durán, pro proxecto de peonalización de Tremoedo, a Deputación argumenta que non quedan fondos. Non é iso o que asegura o propio ente provincial. Vía comunicado, a Deputación lémbralle ao PP que a concesión dos proxectos do plan de Porrense, no que se incluiría este de Vilanova, faise de forma técnica e seguindo criterios obxectivos por funcionarios, non por políticos. Dende o goberno provincial din que non hai trampa nin cartón posible, porque eses funcionarios que avalían agora os proxectos son os mesmos que estaban cando o PP gobernaba na Deputación.